Aquí, na Escola Naval de Marín, formamos marines como as de antes, pero a partir de agora tamén formaremos a xente de tráfico. Sí, os da Heineken, piensan verde. O que non sexa sinvergüenza dabondo, está mellor na casa facéndonos queixos. Entendido? Señor, sí, señor. Máis alto, furacús! Señor, sí, señor. Como te chamas, porco? Señor, recluta Mohamed, señor. Dende agora vas chamarte recluta Busero. Gústache o nome? Señor, sí, señor. Recluta Busero, eres clavado ao franchute des marés, e aquí somos todos forofos do Celta de Vigo, oiches? O Celtiña este ano non sube. Me cago hasta nas compresas de la Virgen, pero si vamos primeiros. Quen foi o valiente que vai levar unha ensalada de hostias adobada con dentes? Seguro que fuche ti, papanatas. Señor, non, señor. Señor, fun eu, señor. Carallo, quen temos aquí? Un chamba na cona? Igual na tua parroquia eras o monaguillo, pero aquí vales menos cun pau dun galiñeiro. Cando falo eu, vos tragades merda. A mí non me vacila, nin pim pam toma laquesitos. Chamba na cona, levanta o cu do puto chan e empeza a portarte como un guardia civil. Papán! Señor, sí, señor. De onde es, recluta? Señor, de Loiva, señor. Non me fodas, en Loiva só hai putas e percebeiros, e ti non tes cara de percebeiro, así que xa sabemos o que eres. Maricón? Señor, non, señor. Non me interesa se empuxas cacas, pero recórdasme a Mr. Proper, así que vou chamarte recluta do limpio. Andando pola sombra, eh? Coño, fillo de José Tojeiro. Señor, non, señor. Como que non? A ti gusta che meter as funcionarias do pecado na casa. Señor, sí, señor. Seguro que eres tan porco que cando vas ás pilingis morreas con elas e baixas ao pilón. Seguro que cando está tocando a París de Noia ti eres o que anda a dar voltas por diante do palco. De que me cago en Dios te ríes? Seguro que non ríes tanto cando vais para a cama sen o colacao. Señor, sí, señor. ¡Alto! ¡Ay! ¡Sobre el hombro! ¡Ah! Recluta Tojeiro, eres máis tonto que o que fichou a Omar Bravo pa o Depor. Señor, sí, señor. Non me digas que sí, Tojeiro. Vou meterche unha hostia criminal. Gustaríache? Señor, sí, señor. Cháfaste se sabes contar ata tres. 1, 2, 4. Hai que ser parvo. Quen foi a muller que dixo? Quen foi a muller que dixo? Que os homes eran borrachos. Que os homes eran borrachos. Se elas son unhas porconas. Se elas son unhas porconas. Que mexan polos zapatos. Que mexan polos zapatos. Clase de historia. Quen é David Vidal? Ninguén o sabe. Borricos. A ver, recluta don Limpio. Entrena ao Albacete, entrenou ao Logroñés en primeira e subeu ao Murcia, señor. Afirmativo, recluta don Limpio. É galego e ten uns collós como un elefante. E así vos quero a vos, duros e tajantes como a Vidal, entendido? Me cago en mi manto, recluta Tojeiro, que dache tonto da hostia que che metín. Espabila! Pregunta de exame. Cantos cafés toma unha xente de tráfico nunha mañá? Recluta chamba na cona. Señor, 3, señor. Nin puta idea. Vai dar vostede unha volta ao campo. 6 cafés se fai sol e 11 se chove, que a Guardia Civil non traballa se chove, como os lagartos. E agora prestad atención, perseguimos a este tipo dende fai tempo. Quero vivo ou morto. Pararedes e rexistraredes aos malotes, os que leven llantas grandes, cristais tintaos, suspensión baixada e os porreros. A eses dame veneno que me los papo. Chegáchedes aquí fai 9 meses, sendo personas, e aínda que algún só vai valer para facer fotocopias, o resto saídes daqui sendo prepotentes, faltóns, sinvergüenzas, chulos disfrazados, axentes de tráfico. Vades quitar máis puntos que un cirujano. Vai parando e que non ve la luz, porque isto é tráfico. Onde crees que vas? Para, onde crees que vas? Que te vou multar, porque isto é tráfico.